temos a Teresa Nieto, que é arquitecta da sección de Patrimonio do Consello da Cultura Galega. Llena, venos a falar de eso, do patrimonio cultural do monte. Nada, moitísimas grazas por convidarme a mí, bueno, e a no meu nome, no nome da sección de Patrimonio das Culturas do Consello da Cultura Galega, que eu coordino, e eu vou falar un pouco dende os conceptos nos que estamos traballando na sección respecto do que é o patrimonio cultural, que sempre se entende como unha cousa diferente do patrimonio natural, da paisaxe, e, bueno, nos entendemos que non é tanto así. E para empezar, puxemos unha imaxe. Eu veño de Vigo, este é o Monte do Galiñeiro, un monte que a Comunidade de Montes de Vincios conseguiu salvar das explotacións de terras raras, dos eólicos, e están intentando cos lumes, aínda que por aí se ve aínda algún consecuencia dos últimos que sufriron, coa declaración como espazo natural que conseguiron despois de moita movilización e moito empeño. É dicir, é unha mostra de que se pode conseguir, seguramente fai falta moito traballo e moita perseverancia e moita enerxía, pero é posible. Eu quería situar un pouco, bueno, en cosas que xa sabemos todos, que é o monte, non? No sistema agrario tradicional tiñamos moi claro o que era o monte, ou temos moi claro o que é o monte cando miramos hacia atrás, non? Abel Buller distinguía dúas características que recoñecía no monte galego. Por un lado, que o monte era o soporte do sistema agrario, un sistema que ele identifica moi claramente, explica, e por outro lado, outra característica fundamental do monte galego era este sistema de xestión do monte comunal. Esas eran as dúas características que ele identificaba como xeógrafo, como singulares do monte galego. No modelo actual, que é o monte? Se ledes a Lei de Montes, hai unha cousa que a mí sempre me chama a atención, que a lei di, o monte actual di onde os terreos volveron ter un uso forestal prioritario. É dicir, para a Lei de Montes hai un pasado onde os monte era forestal, eso se perdeu en algún momento e agora se recupera. Quer dizer, que é unha visión moi limitada do pasado, porque no pasado, o pasado é moito tempo, non? E no pasado as cousas foron dunha maneira, deixaron de ser desa maneira, foron de outra, volveron a ser. Esta idea de que o abandono da actividade agraria facilita a recuperación dunha especie de idílico estado natural dun monte bosque forestal, que aparece na exposición de motivos da Lei de Montes, é claramente discutible, porque non sempre foi así a realidade, nin esa é a situación ideal do monte, probablemente. A que lle chama monte a Lei de Montes? Chamalle monte, sempre fala de monte ou terreo forestal, que é un concepto tamén claramente errado, porque non todo monte é terreo forestal. E inclúe realidades moi distintas nese concepto de monte, porque fala de terreos en que vexetan especies forestais, árbores, é dicir, o terreo que ten árbores, que ten mato, herbáceas, terreos ermos, rochedos, areais, terreos de antigo uso agrícola que xa foron abandonados e que adquiren carácter forestal, que nesa definición de monte hai realidades que non teñen nada que ver unhas con outras, tanto nas súas características físicas, naturais, na súa evolución histórica. Por outro lado, o xoves tivemos un encontro no Consello, uns encontros que estamos facendo sobre o territorio, o mércoles xoves foi o último destes encontros, o sexto, que tratou da xestión de riscos e emerxencias no patrimonio cultural. E Antón Bouzas falaba de algo que é moi evidente, que o monte é un espazo multifuncional. Eso está en todas as normas e en todas as leis. Todas as normas din que o monte é un espazo multifuncional e falan do valor ecosistémico do monte, falan do valor social, dentro do valor social están os seus valores culturais, están dentro dese valor social, pero despois, cando vas á realidade das normas e da regulación, o que se trata o monte como un espazo productivo. Un espazo productivo ben para o monocultivo forestal ou ben para outras actividades, explotacións extractivas, basicamente, minería, eólicos, este tipo de cuestións. Bueno, este é un exemplo do que supón ese tratamento.
por si non vou profundizar nestos dous ámbitos, pero o Consello da Cultura elaborou sendos informes, un sobre o impacto da implantación de enerxía eólica no territorio galego, o impacto sobre o patrimonio cultural e natural, que está disponible na web do Consello, na pestana de informes, e outro informe sobre o impacto dos cultivos con especies forestais de crecemento rápido, tamén no patrimonio cultural e natural. Os dous informes están aí na página web para quen queira profundizar na análise que fai o Consello dos efectos e das consecuencias destas dúas actividades no territorio, e en medio tedes unhas imaxes, isto é da destrucción que supuxo de parte do patrimonio arqueolóxico no o parque eólico de Acibal, un parque que afectou as Brañas de Amil, a un montón de petróglifos que non foron identificados na avaliación de impacto ambiental, e o nivel destructivo destas actuacións tanto para o monte, para a paisaxe, como para o propio patrimonio cultural é evidente. Ben, na visión tradicional de patrimonio cultural, cando falamos do monte, de que se fala cando se fala do patrimonio cultural do monte? Bueno, normalmente se divide en categorías, non? A principal categoría a que se recoñece máis entidade tradicionalmente o patrimonio arqueolóxico, como hai aquí máis arqueólogos que en falar non vou profundizar, pero bueno, o patrimonio arqueolóxico son as pegadas da ocupación do territorio ao longo da historia. Pois temos desde a arte rupestre, os castros, túmulos, poboados ou pequenos casais ou grupos que quedaron integrados nesos espazos de monte porque foron abandonados, patrimonio medieval que tamén se atopa no monte, etc. O patrimonio etnolóxico é o que está asociado ao uso tradicional do monte na sociedade galega, neste sistema agrario tradicional. E aí temos, eu numerei aí unha serie de elementos ou de grupos de elementos, pois todos os ligados ao cuidado do gando, como os curros, chozos, esteiros, currais, os foxos de lobo para defender o gando do ataque dos lobos para poder capturalos, as estruturas relacionadas co aproveitamento das augas, dos ríos, muiños, presas, levadas, albarizas para a obtención do mel, secadoiros para as castañas, neveiras para a fabricación do xeo, e todo o que está ligado a que o monte non era solo un lugar de ocupación esporádica temporal, sino que tamén había ou existiron nese espazo que hoxe é monte ou se recoñecemos como monte, asentamentos de poboación ou pequenos lugares habitados. Toda a estrutura de valados, de terra, pedra seca, a rede de camiños que conectaba estes espazos entre sí coas aldeas e coas vilas, e despois hai outro grupo, outro ámbito de patrimonio que é o patrimonio inmaterial. E aí temos, basicamente, as prácticas sociais do monte, é dicir, como se usaba o monte, como se gestionaba, e aí nos recoñecemos o sistema de xestión do monte comunal como un valor inmaterial, e por exemplo, a toponimia, as lendas, moitas veces asociados a elementos físicos do territorio. Pero nos estamos traballando na sección de patrimonio desde outra perspectiva. Entón, introduzo isto aquí, que soa moi rimbombante, do xiro espacial do patrimonio. Que quere decir? Tradicionalmente o patrimonio se tratou desde monumentos, a nosa lei de patrimonio chama monumentos a todo o que é un elemento singular, que é tan monumento un hórreo para a lei como a Catedral de Santiago, non? O sea, conceptualmente nos asociamos o monumento a un concepto de un elemento simbólico de gran valor histórico-artístico, etc. Pero a lei de patrimonio non o usa nese sentido. Entón están os elementos illados. Eso evolucionou a protección do ambiente, é dicir, non era suficiente protexer o elemento, protexer a igrexa parroquial, senón que había que protexer o seu contorno, o ambiente no que está construída, no que está asentada. E tamén se traballou na diferenciación das tipoloxías, é dicir, se pasou de catalogar e protexer catedrais, igrexas, grandes casas, a protexer outros elementos da arquitectura tradicional ou formas do territorio ou elementos propios da construción do territorio que tradicionalmente non se viñan protexendo.
Entón, eso se fixo, todo este proceso, a través da protección do contorno e do contexto desos bens. E todo eso se traducía nun catálogo, o catálogo tradicional, onde aparece unha ficha que recolle o elemento, establece unhas condicións de protección e establece un contorno e di que se pode facer aí, que non, que se pode facer no contorno. Ben, por outro lado, hai outra evolución desta cuestión patrimonial que parte da definición de lugar, non? E o concepto de lugar, que o define a UNESCO dentro dos documentos de Patrimonio Mundial, integra no mesmo concepto patrimonio natural, patrimonio cultural no territorio. Primeiro empeza con esta idea de conxuntos primeiro son histórico-artísticos, hoxe estamos noutra alcance de conxunto, temos as adegas Cova de Seadur, que foron declaradas un conxunto lugar etnolóxico, como un tipo de conxunto patrimonial, e a partir de aí se introducen uns conceptos, un deles é esta idea de complexidade do territorio, é dicir, o territorio non é algo que se poida separar por capas, non? Como se traballa normalmente cando se traballa o territorio desde a xestión, a ordenación, poñemos a topografía, o medio natural, o patrimonio cultural, as infraestructuras, as afeccións, non? E cada ámbito vai traballando a súa capa correspondente, senón que a idea de que o territorio é un sistema e ese sistema integra todos estes elementos e hai que xestionalos, deseñalos e avalialos dunha maneira integrada. Sobre todo integrando o natural e cultural, porque non é separable o natural do cultural. E integrar tamén todas as tipoloxías patrimoniais. Esta segregación de, por un lado está a arqueoloxía, por outro lado está a arquitectura, por outro lado está a etnografía, por outro lado están os camiños, isto carece de sentido. Entón, hai un concepto que permite traballar con todo isto dunha maneira integrada, que é o concepto de paisaxe cultural. Ben, este concepto levanta ou desperta moitas suspicacias no ámbito patrimonial, porque se fai unha utilización da paisaxe que moitas veces o que fai é ir contra esta visión que vos acabo de explicar, desta consideración integrada do patrimonio, porque a paisaxe, tal como se está traballando, por exemplo, en Galicia, se traballa desde a cuestión perceptiva e estética. Este é un paisaxe bonito, protexemos a visibilidade, o que se ve, nos dá igual o que haxa dentro do que se ve, o que nos importa é a postal. Entón, esa visión da paisaxe non ten nada que ver coa que eu estou expoñendo aquí. E, por eso, a veces, nalgúns debates que temos, esta idea da paisaxe cultural como un concepto integrador do natural e do cultural e de todos os ámbitos e de todas as tipoloxías patrimoniais, desperta suspicacias porque existe este temor de caer nesta idea de paisaxe reductor que se está utilizando. Isto é un exemplo para que ver un pouco. Esta é unha actuación que se informou no Consello. O Consello fai informes preceptivos que a Xunta ten que solicitar ao Consello cando se incoa, por exemplo, un ben de interés cultural, pero tamén fai informes sobre actuacións ambientais. Isto é esta extensión deste azul turquesa e a lagoa artificial das Pontes, e os terreos que están hacia o norte son espazos que se expropiaron, se adquiriran para ampliar a explotación da mina e que cando se abandonou a explotación, seguían sendo propiedade de Endesa e pretenderon nun momento dado forestar todos estes terreos. Entón, na zona Morada. Sí, na zona morada e na zona norleste hai identificaron unha serie de túmulos. Entón, o estudo de impacto ambiental o que propoñía era rodear cada túmulo dunha especie de espacio illado de 200 metros, donde non se plantaba nada, pero entre túmulo e túmulo e túmulo e túmulo si se facían as plantacións. Ben, o que non tiña en conta ese estudo de impacto ambiental é que esos túmulos forman parte do itinerario tumular da Serra da Faladoira.
que empeza nas Pontes e chega hasta o mar. Todos esos puntiños son todos os túmulos que permiten recoñecer ese itinerario tumular, o sea, un camiño que recoñecemos pola existencia destas mámoas, non porque é un itinerario, un camiño que non ten unha configuración física, o sea, non é unha caixa de camiño, non hai un sitio, pero sí nos permite reconstruílo. Que pasa? Que se vedes a paisaxe, esa foto, a imaxe de como está, o que nos permite eso é visualizar desde un túmulo o seguinte, establecer unha relación da continuidade entre todo eso. Bueno, todo eso non se tiña en conta, era eu protexo o meu túmulo, os túmulos que teño, as mámoas, deixo unha franxa de protección alrededor libre de plantacións e con eso é suficiente. Evidentemente non o era, non? E esta é a visión, bueno, un exemplo un pouco simple, pero é un pouco a idea para tratar de transmitir a idea de que falamos cando falamos deste concepto de paisaxe cultural. Por sorte non se autorizou, a declaración de impacto ambiental foi desfavorable e por ahora sigue neste estado. Por outro lado, quería ir a outra cuestión que é válida para o monte e para outras cousas, que dividimos desde a xestión da protección do patrimonio cultural, do patrimonio natural, dividimos o mundo entre espazos protegidos e espazos non protegidos. É dicir, temos o que está protegido e o que non está protegido, que eso nos dá igual, se apañe, non? Os espazos protegidos son espazos que se recoñecen administrativamente como espazos protegidos, sexan espazos naturais, sexan ámbitos de protección do patrimonio, moitas veces ou casi sempre ese recoñecemento incompleto, é dicir, non se abarca toda a realidade patrimonial, nin natural, nin cultural. No ámbito natural, bueno, pues sabemos que desde, non sei se é 2011 ou 2015, a ampliación da declaración da Rede Natura está paralizada pola Administración. O sea, a Administración chegou a iniciar o procedimento para ampliar o recoñecemento dos espazos naturais, recoñeceu os espazos naturais, pero non iniciou o procedimento administrativo para facer valer esa protección. Por exemplo, cando informamos o parque eólico este que vos comentaba antes na zona de Amil, as brañas de Amil non estaban recoñecidas como un humedal na relación de humedais. Primeiro se aprobou o parque eólico e despois se incorporaron os humedais á relación de humedais. Quero dicir que este recoñecemento, ademais de ser incompleto, moitas veces, bueno, pois igual non responde a razón éticamente ou admisibles, non? A veces pensas que, bueno, pues que igual hai unha intención detrás disso, non? Recordade que hai pouco saiu a cuestión da exclusión do ámbito de Rede Natura, de protección, dun pequeno espazo que estaba dentro da poligonal do ámbito de Altri, non? Entón, nese momento se fai, a veces este recoñecemento, bueno, responde a razóns que non son as propias das necesidades de protección desos espazos. E por outro lado están os espazos non protegidos, que é o residual, o sea, todo o que non está protegido é o que nos sobra, non? Certo é que algúns desos espazos, sobre todo desde o ámbito patrimonial, teñen algún tipo de protección, non? Por exemplo, temos todo o tema da arte rupestre, os petróglifos teñen unha consideración de ben de interese cultural, aínda que non estén recoñecidos como tal. Non vou entrar aquí, que despois hai moita cousa que parece protexida, pero que se despois vais á realidade administrativa non está, non vou entrar nese tema, pero iso tamén habería que falar diso. A cuestión é que hai dous elementos importantes. Un é, xa vos comentaba un pouco, con que criterios se fai ese recoñecemento do que se protexe e como se delimita eso que se protexe, porque claro, o que se protexe se traza unha liña no territorio que di isto queda protegido. Con que criterios se recoñece e con que criterios se establecen esos límites, non? Ben, con todo isto que se fai? Bueno, pues recoñecemos esos valores culturais, facemos un proceso de patrimonialización normalmente administrativo, non? Porque non se traballa xeralmente coas comunidades, coa sociedade, coa cidadanía,
para que a cidadanía traslade que a que elementos lle recoñece valor e que a administración explique ou máis que explicar, faga partícipe a sociedade nese proceso de patrimonialización e a partir de aí se establece unha tutela administrativa. Eso é como se traballa normalmente co patrimonio. Ben, e ese proceso como se fai? Pois faise basicamente desde dous ámbitos, desde o planeamento urbanístico e desde os procedementos de avaliación ambiental. Avaliación ambiental estratégica ou avaliación de impacto ambiental. A diferencia entre a avaliación ambiental estratégica é que a avaliación ambiental estratégica é sobre plans, é dicir, a avaliación ambiental estratégica é o que se faría, o que habería que facer para decidir se convén ou non levar adiante un plan, mentras que a avaliación de impacto é xa temos o proxecto e vamos a evitar ou reducir ou minorar os impactos que produce. Entón, a máis importante é a avaliación ambiental estratégica, que é o procedimento que permite decidir se a localización desa actuación é boa neste territorio ou debe ir a outro sitio ou non se debe executar, mentras que a de impacto é xa imos facer isto, pois a ver como reducimos os efectos que vai ter. Polo que respecta ao planeamento urbanístico é planeamento urbanístico. Polo tanto, a preocupación do planeamento que é o urbano, o que se pode urbanizar, o que se pode edificar. Aí tendes un exemplo, creo que collín un exemplo, creo que do plan de Vilamartín, pero vale calquer outro, donde vedes que, por un lado, se delimita, desde que están todas as casiñas, se delimita o espazo urbano, o sea, donde se pode edificar, se delimitan con este criterio que os decía de localizar o elemento e un contorno, todas estas manchas que son elementos protegidos, e despois o resto do territorio se lle poñen estas manchas de cores, sin analizar que hai debaixo, pola súa natureza, espazo forestal, esta banda vertical porque aí hai un curso de auga, entón son a franxa de protección, a zona de policía e a zona de servidume, entón non se entra na análise realmente de que hai nesos espazos nin nese territorio, basicamente porque non é un obxecto de interese para o planeamento urbanístico. No caso de avaliación ambiental non poño este exemplo por nada, era simplemente porque me apareceu un de Larouco, creo que unha plantación, un cambio de uso de forestal sí, que isto pasa por un procedimento de impacto ambiental. Entón, no tema de avaliación ambiental, por un lado hai unha relación de actuacións que teñen que someterse a impacto ambiental, que son en función, basicamente, da dimensión da actuación, cando a veces ese non debería ser un criterio, porque pode haber actuacións máis pequenas que teñan un grande impacto no territorio. Entón, como os criterios, basicamente, son dimensionais, cantas hectáreas afecta, etc. Ou se afecta a espacios protegidos. Perdonade. Bueno, pues mientras debes contar que estás escuchando a Teresa Nieto con más de 25 años de experiencia en patrimonio cultural. Antes un resumín, porque a verdad que tengo un currículum, por exemplo, jefe de servicio de urbanismo en Pontevedra, tengo experiencia en urbanismo, Caminos de Santiago, en Caminos de Santiago foi subdirectora de protección da cidade e dos camiños, tamén sobre legalidade urbanística, sobre vivenda solo, como vos decía, son máis de 25 anos pois podendo estudiar todo o patrimonio, con ela estamos aprendendo a diferenciar, non? Continúa, si queres. Grazas. Poderíanse facer as cousas de outra maneira? Poderían. Hai instrumentos legais para que se fagan de outra maneira? Hainos. As directrices de ordenación do territorio establecen, que sabedes que é como instrumento que base de o que se teñen que adaptar todos os demais instrumentos de ordenación, sexan os plans urbanísticos, sexan os proxectos sectoriais, é dicir, un proxecto dunha infraestructura, dunha estrada, dun polígono industrial, Altri, bueno, todos teñen que encaixar no marco das directrices de ordenación do territorio. E as directrices din que é prioritario desenvolver ao máximo o coñecemento do territorio. Eso é unha directriz.
a que non estamos dando cumprimento. Establecen tamén que as actuacións sobre o territorio deben ser compatibles co patrimonio cultural e para iso hai que identificar, recoñecer as súas características e as súas relacións co territorio e analizar as posibilidades de integrar o patrimonio cultural como un elemento máis na actuación que se vai a desenvolver. Non evitar afectalo, como deixalo aí como unha illa, un oasis en medio do deserto, sino integralo na actuación que se faga. Para iso, as directrices establecen que hai que realizar unha prospección. A prospección é unha exploración, recoñecemento do territorio para identificar os elementos de patrimonio cultural, os que xa están recoñecidos, localizalos, comprobar o seu estado, pero tamén aqueles que todavía non foron identificados. E sinala a lei con especial incidencia sobre o as directrices serán con especial incidencia sobre o patrimonio etnográfico e arqueolóxico. Por que di isto? Porque é evidente que os elementos, o patrimonio cultural nos espazos urbanos está máis próximo á xente, polo tanto é máis fácil que este identificado e localizado, pero hai un enorme déficit no que respecta ao patrimonio etnolóxico e ao patrimonio arqueolóxico, porque están espazos que son moito máis difíciles de visualizar, de prospectar, de explorar. Tamén obriga ás directrices a que os instrumentos de ordenación territorial e urbanística incorporen accións e medidas necesarias para garantir a protección de aqueles ámbitos susceptibles de presentar valores patrimoniais en calquera das súas manifestacións. Non só os elementos, sino aqueles ámbitos e espazos nos que recoñecemos eses valores patrimoniais. E, basicamente, garantir a compatibilidade do patrimonio cultural co patrimonio cultural do desenvolvemento e ordenación e cita, en concreto, os asentamentos, é dicir, as novas urbanizacións, os espazos que se urbanicen, as áreas empresariais, estamos falando de todo tipo de polígonos industriais, comerciais, e as actividades productivas, onde entrarían, por exemplo, as actividades forestais, minería, eólicos, é dicir, todo este tipo de cuestións. Ben, isto é unha secuencia de cuestións que non elaborei especificamente para esta intervención, sino que xa teño utilizado, e é porque normalmente se fala de os de patrimonio, a nos non o din continuamente, eu traballo en patrimonio cultural, os de patrimonio estades desbordados, todo é patrimonio. Entonces, hai, según esta visión, un desborde de patrimonio. E, por outro lado, os de patrimonio, ou algúns de patrimonio, desde a sección do Concello, decimos o que hai é un déficit e unha falta e unha carencia de ordenación. Hai pouco, nun destos encontros que tivemos no Concello sobre territorio, Jaume Franquesa, que é un antropólogo social que nos acompañou para falar, contarnos a situación da implantación de enerxía eólica no interior de Tarragona, que se enfrontan a problemas moi parecidos aos nosos. Nos dixo unha frase que eu creo que aí nos poñen aí de lema, que é a falta de planificación é planificada. É dicir, non hai este déficit de carencias de ordenación porque non chegamos, porque non somos capaces, porque non sabemos, non. Hai unha intención de non planificar. Entón, en relación con isto, recordade isto que vos comentaba un momento, que temos proceso de patrimonialización e tutela. Claro, iso vale cando o que protexíamos eran as catedrais, un conxunto histórico, someter a tutela da administración ás actuacións. Se hoxe sometemos a tutela da administración, como estamos facendo, todo o patrimonio cultural, todos os bens que identificamos, iso desborda a administración. A administración pode dotarse de máis e de máis técnicos porque cada vez que incrementamos o patrimonio teríamos que estar duplicando, triplicando, o sea, non é un mecanismo. Polo tanto, máis que novos patrimonios, por supoño entre aspas, a nova consideración do patrimonio require outros modelos de protección e neso nos está traballando. Ben, a paisaxe cultural podería ser unha estrategia adecuada xestionar a paisaxe cultural, non esta paisaxe reductora das políticas de paisaxe que se están desenvolvendo en Galicia, para a protección e conservación dun territorio patrimonializado, que é o que falamos nos, o patrimonio e o territorio.
porque nel identificamos todos estes valores. E iso é o que teríamos que tratar de proteger e conservar. Para eso necesitamos a ordenación territorial, pero aí temos esta situación de desconfianza. O sea, a protección patrimonial non se fía da ordenación do territorio porque vai por libre e a ordenación do territorio non quere asumir a protección do patrimonio porque para eles eso que o fagan outros que o noso xa nos bastante temos, non? Entón, esta relación que se move entre a necesidade e a desconfianza, pois habería que revisala. Despois hai un proceso de sectorización das políticas públicas e de ordenación. Pois, por exemplo, sabemos que temos un plan sectorial eólico obsoleto, non adaptado aos criterios actuais de reconocemento do patrimonio, pero estamos tramitando proxectos eólicos sin volver ao principio que é replantearse o plan sectorial eólico. Ou nos aparecen proxectos de interés autonómico como Altri que aterrizan de pronto sin que haxa unha planificación. É dicir, que a administración, en vez de facer unha de analizar o territorio de Galicia no seu conxunto e as áreas e os ámbitos que son susceptibles de acoller unhas ou outras actividades, o que vai facer é actuando por pingas, donde interesa, donde convén, e desde cada ámbito sectorial, se impoñen en relación unhas cousas con outras. Xa vos comentaba antes o interese que ten a avaliación ambiental estratégica fronte á avaliación de impacto ambiental, porque a avaliación ambiental estratégica é a que nos sirve para tomar decisións, non para corrixir os efectos das decisións que xa tomamos, sino para decidir ese o proceso adecuado para tomar a decisión. Despois hai un gran descoñecemento sobre os espazos rurais e estes territorios híbridos que non son ni rurais, ni monte, que non responden porque desde o planeamento urbanístico, desde a ordenación, se trata de que todo se normalice. É dicir, hai un criterio, por exemplo, védelo cando fan a ordenación nun planeamento dos núcleos rurais, que os tratan como unha cidade, como un ámbito urbano, e lle poñen un aliñamento, un retranqueo, unhas pautas para tratalo que non entenden a súa natureza, non? E despois hai unha reducción da complexidade na ordenación territorial. Bueno, hai uns días, unhas semanas, morreu Edgar Morin, que é un filósofo francés, non sei se, igual o vistes na prensa, que defende esta idea de pensamento complexo, non? Entón, cando pensamos por capas, cada cousa no seu sitio, non estamos atendendo a esa realidade complexa. E o pensamento complexo é moito máis difícil, porque obriga a relacionar todas as cousas e atender as mallas e as relacións entre elas que se producen, e iso xenera máis dificultades para actuar. Pero o outro vai en contra do que se debería facer. E despois, por último, hai unha idea, se o vedes nas denominacións que se fan dos proxectos e das actuacións, ordenar, humanizar, embelecer, mellorar, limpar, valeirar, encher, como se as cousas non estuveran ordenadas, non estuveran humanizadas, é humano ou non é humano o que existe para necesitar humanizar, como se non tuveran beleza, como se... porque hai que valeiralas, porque hai que enchelas, non? E despois, a veces isto se converte nunha idea de crear, non sei se coñecedes, as guías que elabora o Instituto de Estudios do Territorio de Boas Prácticas, non? Como se fora posible separar unha definición de así é como hai que facelo ben, despois nos faremos o que nos dá gaña, pero o noso traballo queda feito unha vez que facemos esta guía. Cando realmente no territorio hai moi boas prácticas, pero a esas non se atende. Hai moi boas prácticas, porque creo que algunha imos ver hoxe, pero nos temos visto, tratamos de que nas actividades do Consello participe xente da asociacións, organizacións que traballan directamente no territorio, e ver realmente que hai moi boa práctica. O que fai falta é poñelas en relación entre elas, crear redes, darlles apoio, etc. E para iso temos, xa recabo, temos o territorio para entendelo e lelo,
Temos moito coñecemento do territorio, aí hai algunhas publicacións que a min que eu considero fundamentais, pero hai moitísimo traballo, hai moita xente que está traballando e investigando, e se aproveitamos todo eso, podemos facer as cousas moito mellor. Moitas grazas. Perfecto, moitísimas gracias.